Non só galegos, senón tamén nadadores chegados de outras comunidades, países e mesmo continentes participarán este sábado nunha das probas de natación máis exixentes de toda Europa. A segunda proba da tripla coroa Illas Atlánticas partirá este sábado día 9 ás 9:15 da noite dende a praia do Almacén na illa de Sálvora. Que es la primera vez que llegamos a Ribeira y la tercera vez que llegamos a la ría de Arousa tras las pruebas disputadas en el 2017 y en el 2019 en esta ría. Son en total 141 nadadores de 14 comunidades autónomas, de Francia, de Argentina, viene un nadador directamente a la prueba desde Argentina, de México y de Andorra. Os nadadores que sairán en quendas de 5 disporán de 4 puntos de habituallamento durante a travesía, que discorre por puntos de especial interese como Pedregoso ou Areoso. E que, ademais da vertente deportiva, destaca a importante proxección internacional desta competición para poñer en valor o patrimonio natural das Illas Atlánticas. Así, promoveránse unha serie de actividades complementarias como visitas guiadas, un concurso de fotografía e unha acción de voluntariado ambiental. Unha illa como a illa de Sálvora, onde temos moito que enseñar, onde hai patrimonio arquitectónico, ¿no? Como é o Pazo do Almacén, onde temos a Capela de Santa Catalina, onde temos o poblado antigo de Sálvora, onde temos tamén un faro que tamén temos que enseñar, pero que tamén temos flora, temos fauna, que temos que preservar e que, polo tanto, bueno, se va a poñer no mapa non só galego e español, sino tamén no mapa internacional. Por lo tanto, é unha forma de promocionar o noso parque nacional. Numerosas entidades e empresas colaboran na organización desta proba, que require un amplo dispositivo de seguridade con máis de 200 voluntarios, entre elas o Concello de Ribeira e a Banca. Temos tamén que destacar a importancia do fomento do deporte e tamén do turismo sostible aquí no noso entorno. Pero tamén quero destacar o seu compromiso e esforzo cos valores deportivos, como dedicación, esforzo e perseverancia, valores con que a Banca nos identificamos, xa que mantemos un forte vínculo e compromiso co mundo do deporte, especialmente cos deportes vinculados ao mar.